Os cerqueiros galegos demandan atención ás autoridades para saber como está o caladeiro e poder tomar medidas en conxunto. Que nos fixeran máis caso. Os cerqueiros galegos demandan máis atención aos representantes autonómicos para poder sacar a palestra as diferentes problemáticas do sector e saber que medidas tomar no caladeiro. Neste eido destacan as capturas de determinadas especies que, como o xurelo, empezan a escasear, e ante isto habería que pôr topes por embarcación. Gustaríanos que nos fixeran máis caso, aos armadores. Non basta solo con ir ao Consello Galego de Pesca. Aí estamos no Consello Galego de Pesca, estamos 4, hoxe hai xente que prácticamente non vale nin para representar o cerco, non vale para nada. Hai algunha cofradía que non vale para nada. O patrón maior nin o que está de representante. E van ali e non lle importa. Acaban de comprar un barco, acaban ven o de turno, o copan, ele é como un pelele, máis ou menos, lle din o que ten que dicir e vai ali e di o que non debe de dicir. Ten que ter máis un armador. Os armadores temos que ter máis personalidade, o patrón maior ou o representante noso de cerco e os que están arriba no Consello Galego de Pesca teñen que saber ben quen está contando a verdade e quen está contando mentira. Piden ademais que se fale claro para que a Consellería do Mar poida defender o sector. Está o marcheo, pero non está o marcheo. No mar hai o que hai, e sabémolo todos. E ali é onde hai que falar máis claro para que poida a conselleira defendernos eso que hai no mar, tanto en Madrid como en Bruselas cando ten que ir. Pero ca realidade, que a temos que falar, non contarlle mentiras.